Trevinca es oficialmente ya uno de los 14 destinos en el mundo con certificación Starlight, el único en Galicia. Estamos a falar de astroturismo, que é un polo de atracción a maiores que a provincia de Ourense oferta a partir deste momento, gracias ás especiais condicións naturais do Concello da Veiga, que conta dentro da súa extensión territorial pois co pico máis alto de Galicia, con ese Pena Trevinca, con seus 2.127 metros e 3 picos máis que sobrepasan os 2.000 metros. Creo que con esta cualificación pois medra a Veiga, medra e se potencia as súas posibilidades de desenvolvemento social, económico e cultural e, polo tanto, tamén é inherente ese crecemento á provincia de Ourense. Esta certificación está avalada por la UNESCO, por la Unión Astronómica Internacional y por la Organización Mundial de Turismo. O certificado Starlight significa unha marca de calidade. Significa que a Veiga reúne un dos mellores ceos do mundo para ver as estrelas, con menor contaminación lumínica. Pero non só a contaminación lumínica teñen en conta a Fundación, senón a hostelería, as infraestructuras, todo iso foi aprobado por dúas auditoras que tivemos na Veiga nos últimos meses.